Marea durante estes meses traballou e traballou intensamente desde a perspectiva institucional e da perspectiva organizativa como organización política para intentar dar respostas aos problemas reais que ten a cidadanía neste país. E hoxe, pois claro, vimos a render contas dos números, porque moitas veces é necesario poñer negro sobre branco o que se afirma para ver ese aval, non? Queremos fixarnos en dous indicadores que para nós son os esenciais e para vos tamén, como xornalista seguramente tamén, de os indicadores de actividade política, que son a presentación de proposicións de lei, polo tanto, iniciativas que teñen por finalidade modificar normas de carácter legal, e despois de proposicións non de lei, que como sabedes é a principal medida de impulso político que se dá no Parlamento de Galicia, non? Comezando polas proposicións de lei, fixándonos neste último período de sesións, a partir do 1 de xullo, que foi o momento no que Marea puido registrar proposicións de lei, levamos a cabo o registro de 9 iniciativas, de 9 proposicións de lei, e neste mesmo período de sesións, o Bloque Nacionalista Galego presentou 2, e o resto de grupos políticos non presentou ninguna. O cal, creo que tanto en términos absolutos como en términos relativos estamos falando dunha capacidade política por parte de Marea e dun traballo político que é equiparable ao de calquera outro grupo, seña de oposición ou seña de goberno. 9 proposicións de lei que, ademais, deron conta de cal son as prioridades políticas de Marea a partir do plenario que tuvo lugar no mes de xullo de 2019, do que despois vos falará tamén Ana, e que na perspectiva institucional traduciuse en deixar reflectidos normativamente as nosas prioridades nesas 3 emerxencias que as que vimos mallando: a idea de emerxencia social, a emerxencia climática e a emerxencia feminista. En clave de emerxencia social, vos comentar as iniciativas registradas, algunhas delas xa foron debatidas, outras ainda están esperando ese momento. 3 das iniciativas foron destinadas a conseguir unha fiscalidade máis xusta. Nos pensamos que non pode haber xustiza social sin xustiza tributaria. Claro, ahora cando falamos do pecho paritorio de Verín falamos de diñeiro, cando falamos do déficit na atención primaria falamos de diñeiro, cando falamos de pechar escolas unitarias falamos de diñeiro, etcétera, etcétera, non? Ben, e nos dixemos, hai que abordar esa problemática de forma clara, non? E forma clara significa que hai que buscar a riqueza lá onde existe. Por eso nos, a diferencia do que fai o Partido Popular, propugnamos non baixarlle os impostos aos ricos e, polo tanto, recuperar o imposto de patrimonio no valor que tiña antes do ano pasado. Sabedes que lle rebaixaron o ano pasado a 6.000 persoas máis ricas de Galicia e nos pensamos que iso é inxusto. Eles decían que lles baixaron o imposto porque xa pasara a crise, pero non sabemos que moita xente que ainda sigue sufrindo as consecuencias da crise, e por eso presentamos esa recuperación do imposto de patrimonio no tipo de gravamen anterior, que como sabedes foi derrotada, foi debatida e foi derrotada, pois porque o Partido Popular decidiu defender os ricos en vez de defender ao conxunto da cidadanía, non? E polo tanto renunciamos cada ano a partir dese momento a entre 12 e 17 millóns de euros que podían estar servindo neste momento pois para dotar de ambulancias medicalizadas a zona de Lalín, ou recuperar e estender o servicio de paritorio en Verín e as urxencias pediátricas, mellorar os servicios de hospitais comarcais, políticas activas de emprego, en fin, situacións que non quedaron resueltas desta maneira. Registramos tamén unha proposición de lei para incrementar a fiscalidade ás grandes superficies comerciais en Galicia, e esa será unha das medidas que debatamos no vindeiro trimestre. Por que as grandes superficies comerciais? Pois por 2 razóns, non? Fundamentalmente porque teñen uns efectos negativos no comercio local, no pequeno e no mediano comercio, e ademais está demostrado que a concorrencia ás grandes superficies ten un efecto de desplazamento xerador de carbono polo propio transporte, etcétera, que fan como unha alternativa de comercio máis contaminante. Por lo tanto, desde unha perspectiva social, desde unha perspectiva de creación de emprego, pero tamén desde unha perspectiva ambiental, está justificada a creación deste imposto, que por certo está funcionando moi ben en comunidades autónomas como Cataluña ou como Asturias, e que permite recadar aos gobernos máis de 10 millóns de euros, e nos calculamos tamén que era unha forma de ingresos que reduce as ganancias das grandes multinacionais, e o único que fai é reducir ese beneficio que despois a Xunta poda repartir mediante as súas políticas públicas.
O terceiro das medidas impositivas que tamén discutiremos no vindeiro trimestre é o imposto ás bebidas azucaradas, que funciona tamén moi ben en comunidades autónomas como Cataluña, como Valencia, como Canarias, e que esta medida ten unha doble finalidade: por un lado é recaudatoria, pero sobre todo é de saúde pública. É dicir, disuadir do consumo de determinadas bebidas azucaradas que causan problemas de obesidade infantil, que causan problemas de colesterol, que causan problemas cardiovasculares e diabetes. Non, polo tanto, que supoñen no medio plazo un aforro tamén en términos de sanidade pública. Pero tamén presentamos iniciativas en clave de cohesión territorial. Estamos pendente de defender, aquí o fará David con total certeza este asunto, a modificación da lei de telecomunicacións para convertir o acceso a internet de banda ancha nun servicio público universal. E fixadevos que revolucionarios, que aquí estamos seguindo as recomendacións da Valedora do Pobo, e somos a única formación política que seguiu esa recomendación mediante o rexistro desta proposición de lei, a pesar de que todo o mundo decía que estaba de acordo con iso. Tamén, como sabedes, defendendo a igualdade na diversidade, propuximos unha reforma do regulamento que fixese da lingua de signos unha lingua oficial do Parlamento e que fixese da Comisión de Discapacidade e de Igualdade comisións de carácter permanente e non de carácter eventual. En segundo lugar, no ámbito da emerxencia climática, tamén presentamos unha proposición de lei que afecta a varias normas galegas, tanto a Lei do Solo como a Lei de Estradas de Galicia, para a xeralización da implementación do carril bici nos espacios urbanos e nos espacios interurbanos de Galicia, para que asumir o reto do cambio climático e comprometerse co medio ambiente e con unha mobilidade sostible seña máis fácil desde o punto de vista da creación das infraestructuras e que os peatóns ou que os ciclistas non teñan que xogarse a vida como fan moitas veces nas propias cidades e vilas do noso país. E finalmente, no marco da emerxencia feminista, propuxemos unha medida que tiña carácter fiscal pero que afectaba as mulleres, que era a reducción do IBE aos produtos de higiene femenina, a coñecida en moitos sitios como a tasa Tampax, que tiña como finalidade baixar o ámbito impositivo do 21% ao superreducido ao 4%. Esta medida, sabedes, foi debatida o mes pasado e apoiada por unanimidade nesta Cámara, co cal, unha vez que se sigan os trámites na Cámara, se remitirá ao Congreso dos Diputados para o seu debate, non? E, polo tanto, vemos aí como medidas como a esta, que foron debatidas e tuveron un apoio, pois van a supoñer a mellora calidade de vida das mulleres do noso país e as mulleres de todo o Estado, non? Nos temos un proxecto nacional, pero que está destinado a ampliar liberdades non solamente os galegos e galegas, senón tamén o conxunto da cidadanía. Temos finalmente pendente, e xa vos avanzo que o debateremos a última semana de xaneiro, a proposición de lei de despenalización da eutanasia, que trae consecuencia dun debate que nos promovimos no ámbito institucional e no ámbito social. No mes de xaneiro, xa vos contará Ana tamén, desenvolveremos unha serie de charlas por todo o país destinados a explicar cal é a nosa proposta, que será debatida nesta Cámara e para que, bueno, pues esperemos que nos convirtamos xa nunha Cámara autonómica que xunto con Cataluña señan as que lancen o debate en todo o Estado para levar a cabo a despenalización da eutanasia, algo que como sabedes, reclamaba xa no momento San Pedro, e foi unha loita aquí de carácter social, de carácter mesmo filosófico, que tuvo lugar e que serviu de referente para, bueno, para abrir camiño para o que nos agora queremos facer, non? Vou finalizando xa. A parte das proposicións de lei, non vos vou abrumar tampouco con máis datos ni nada, simplemente nas proposicións non de lei presentamos un número de proposicións non de lei que tamén tedes aquí neste panel e que nos sitúan como a formación política que en función do número de diputados máis proposicións non de lei presentou neste período de sesións. Presentamos de media por diputado 60,2 como dúas proposicións non de lei fronte ás 50 do BNG e fronte ás apenas 19 do Grupo Común de Esquerda e do Partido Socialista, e xa non digamos fronte ás 2,9 por diputado do Partido Popular. No caso do partido que sustenta o goberno, sempre máis frecuente que este tipo de iniciativas señan menos numerosas, pero descontando, polo tanto, o PP, nos situamos claramente como grupo de vanguardia a hora de presentación de iniciativas dentro da oposición, non? O cal revela, sin dúbida ninguna, que
como dixen ao principio, non somos un grupo mixto, somos un grupo parlamentario con todas as letras que ten unha organización política, que ten un proxecto político completo para o noso país e que, ademais, nesa mesma clave, pues, presenta iniciativas a nivel institucional e tamén a nivel de rúa. Non quero esquecer, pero, bueno, como sei que seguiste ese debate de onte, tamén a proposición de lei que presentamos no seu momento, no mes de novembro, para modificar a lei do goberno para que o goberno en funcións puidese pagar todas as débedas que tuvese que as comunidades autónomas, a do IBE, a do cumplimento financeiro, as entregas a conta, etc. Algo que o Partido Popular votou en contra e que como consecuencia de eso non houvese pé a unha reforma que ahora nos sitúa nunha posición de ser acreedores duns cartos que non veñen do Estado por unha situación de goberno en funcións. Nos dixemos que era unha chapuza simplemente dedicarse a pedir cantidad a cantidad de cando se podía solucionar todo de golpe cunha reforma legal. Nos presentamos aquí unha proposta de reforma legal que foi rexeitada, bueno, pois, para que o Partido Popular e o Partido Socialista pudese seguirse botando os trastos aí a cabeza, non? En vez de solucionar os problemas económicos que ten tamén o noso país. Isto en canto institucional. Despois, na actividade orgánica, durante eses últimos seis meses, na actividade social, na actividade de rúa, tamén estuemos activas e activos, e hoxe, pois, Ana Seijas, vicevoceira da organización, responsable da organización de Marea, vos dá conta así breve do traballo feito. Sí, bueno, moi brevemente, pois efectivamente todo este gran traballo que fixo o noso grupo parlamentario pois é reflexo do traballo tamén da organización, non? E dos debates que se dan dentro da organización. Estes seis últimos meses de singradura dos que falaba Luisa de xeito totalmente libre e independente, pois o que fixemos foi manter o noso compromiso coas persoas, manter o noso compromiso de estar nas rúas, de ter os pés na rúa e traballar tanto dentro da institución como a nivel orgánico con esas demandas que son as que están movendo e as que está reclamando a cidadanía do país, non? No mes de xullo tiñamos un plenario importante para nós donde ante a situación de emerxencia na que vivimos queríamos definir tres grandes liñas de actuación que foran as que guiasen, non, o noso camiño dende ese momento. As emerxencias das que xa falou Luis, que son a emerxencia climática, a emerxencia feminista e a emerxencia social. Nestes tres eidos estuvemos traballando non só a nivel parlamentario, como ben explicou o noso voceiro, sino que tamén traballamos a nivel de organización. En relación á emerxencia climática, o facíamos moi poucos días despois de ese plenario do mes de xullo, no propio mes de xullo, o Día da Patria. O Día da Patria, dedicamos os nosos esforzos ao cambio climático, á defensa do medio ambiente, unha cuestión que non nos parece menor porque é fundamental se queremos ter futuro, ¿no? Esa foi a nosa primeira gran acción, dedicar ese día a emerxencia climática e iniciamos tamén o que é o curso político dende a organización con unha gran xornada que fixemos tamén dedicada ao cambio climático, donde reunimos a especialistas para fondar en ese debate que, como vimos despois en estes últimos meses, é fundamental e que nos puxemos en primeiro termo dende este verán, e da que xera unha preocupación que acompañou a nosa andaina como organización dende o comenzo, non? Como non podía ser de outro xeito, a nivel orgánico, xente da dirección, a nosa compañeira María Chao estuvo tamén presente en Madrid durante a cumbre do cambio climático que se celebrou nos pasados días. Como xa explicamos na nota de prensa que comunicamos, lamentamos moito os resultados dese cumio e creemos que hai que seguir traballando aí. Demostramos unha vez máis que estamos donde hai que estar, donde se toman as decisións que nos afectan a todos, non? Máis aló do clima, outra das emerxencias é a emerxencia feminista.
a revolución das mulleres que está acontecendo nas rúas é algo moi importante para a nosa organización, que sempre puxemos no primeiro plano, e por iso tamén en este 25 de novembro, e eu nesta mesma sala conxunto a deputada e compañeira Paula Verao, presentábamos unha campaña que máis aló das violencias físicas, dos asasinatos, queríamos mostrar como as mulleres sofren violencia os 365 días do ano en todos os ámbitos, en todas as áreas da súa vida, non? Presentamos unha exposición que estará tamén indo a diferentes localidades e cidades do país, onde lle queríamos marcar un gol ao machismo, onde se sacábamos tarxeta vermella ao machismo e onde nos centrábamos no ámbito do deporte, porque tamén no deporte existen desigualdades moi evidentes entre homes e mulleres, tamén as mulleres sufren violencia en ese ámbito, non? Esa foi outra das nosas apostas, e dende logo que estamos nas rúas en todas as movilizacións contra as violacións e con toda a violencia que se está exerciendo contra as mulleres e que vemos cada día lamentablemente nos xornais. Tamén hai outra violencia, que é unha violencia contra as mulleres, que a violencia que están recibindo as mulleres de Verín, as mulleres que non poden decidir onde ter os seus fillos, unha violencia que está poñendo en perigo a nais e a fillos. Contra iso tamén nos manifestamos nas rúas, a parte do apoio que se está dando dentro da institución, e estaremos firmes en esa loita para que Verín non se peche, porque é necesario, e un atentado contra as mulleres é un atentado contra o noso rural, é un atentado contra o noso país. Esa outra das loitas importantes que estamos dando dende organización tamén, non? É unha batalla, unha emerxencia feminista e unha emerxencia social. As emerxencias social nas que estamos participando son moitas, porque, como decía antes, somos unha organización que ten a súa representación na institución, pero que ten os pés na rúa para saber que é o que importa, non? Por iso demandamos e participamos da plataforma Sosanidade, defendendo unha sanidade digna para todos os galegos e as galegas. Tamén apoiamos e estamos nesas movilizacións importantes que teñen que ver coa noso xeito de poder movernos polo país, o apoio á plataforma do tren, que se estuvo movilizando tamén aos pasados días entre Coruña, Ferrol, defendendo ese tren das Mariñas, defendendo ese tren do norte de Galicia, ese tren o FEBE. Estamos defendendo aquelas cousas que lle importan ás persoas, acompañando os movimentos de pensionistas que siguen saindo cada semana en moitos lugares do país, e tamén traballando en esas cuestións, como decía antes Luís, de despenalización da eutanasia. Queremos poñer na rúa, queremos traballar dende a organización, dando charlas, favorecendo o debate en cuestións tan importantes e tan esquecidas ata este momento polos nosos gobernos. Por iso, nos vindeiros meses, o mesmo que seguiremos movendo esa exposición de loita contra o machismo, aos responsables políticos e especialistas darán diversas charlas sobre estas cuestións que son fundamentais para os galegos e as galegas, e entre estas estarán estas charlas para falar, debater e apoiar esa despenalización da eutanasia. Está aquí o balance oficial. Creo que sí. Si tens alguna pregunta, pues estamos. Está a nos o a David. David, ¿o que vais a responder las preguntas? A nivel de
las que xa temos rexistradas que nos gustaría debater, nos gustaría poder sacar adiante, bueno, a primeira de eutanasia xa temos comprometida para o mes de xaneiro, co cal esa vai ser a primeira que nos saquemos adiante, non? Nos comprometemos con Marea a ampliar...